Ola errantes, benvidos, gracias por estar aí de novo. Hoxe, a Anduriña e eu visitaremos un lugar, é un saliente de terra que se encontra na península do Morrazo. Ese saliente de terra, ou esa punta do Cabo Home, como se chama, separa as rías de Vigo e as rías de Pontevedra. É un lugar onde é o máis cercano para observar as Illas Cíes. E para chegar ao lugar, pois nada, recorrerei varias nacionais, das que tamén falarei delas, e a verdade é que o día preséntase espléndido para iso. Esperando que vos guste, intro e ao lío. Ben, eu saio de Tomiño, tomarei a Nacional 552, logo a 550, logo cruzarei a Ponte de Rande para tomar a PO 551 e, por último, a PO 315 para chegar a Cabo Home. Eu vou por a Nacional 552, emprendo a miña viaxe ata Cabo Home. A Nacional 552 vai dende Vigo ata Tui, ten máis de 71 km e a maior parte do seu percorrido é pola costa atlántica. Eu tomo o carril adicional da Ponte da Rande e, como podedes observar, as bateas na ría de Vigo. E cruzo a Ponte de Rande para acoller a PO 551 e seguir pola costa pola ría. Chego á igrexa de San Andrés, que está aquí en Cangas do Morrazo. Miramos a cruceiro de Io, unha representación que data do ano 1872. E na súa escultura representa os momentos máis significativos da vida. Un dato curioso é que toda a peza foi feita de unha sola pedra de granito, o que fai máis complicado de poder faela, que está considerada como un dos mellores cruceiros de toda Galicia. E continuo para seguir e chegar ata o Cabo Home. E continúa pola comarcal EP 1006 ata chegar a Donón.
Aquí en Donón encontrase unha caracola de ferro, no que moita xente cree que isto xa é o Cabo Home. Realmente o Cabo Home, chegar á punta, podes acceder en vehículo, pero, bueno, eu non poderei ir ca Anduriña porque a carretera non está adecuada para ela. Irei camiñando e vos mostrarei donde é. Ahora que dende aquí tamén hai unhas moi boas vistas. The fact that you and I are working here today is evidence of that. Os pinos crecen 2 veces ao ano e agora están na súa primeira etapa. E neste proceso botan un polvillo que nós aquí en Galicia che chamamos a muña. Ahora mirades as illas Cíes, unha delas é a do norte que se chama Monteagudo. En total son 3. Agora estou na parte sur da península do Morrazo, xusto onde é a entrada da ría de Vigo. Aquí no Cabo Home hai 2 faros. Un é este, que este é o faro da Punta da Robaleira. E este é o punto máis cercano de terra para poder divisar as illas Cíes. Un espectáculo estar agora mesmo aquí. E aquí estou, no faro do Cabo Home. Esta é unha das torres máis altas de todo o litoral galego, construído no ano 1853, conta con 18 metros de altura e cunha luz que alcanza 12 km e sinala a entrada da ría de Vigo. E dende o ano 1888 púxoselle unha sirena pola niebla que a veces acontece e así avisa con maior eficacia. E despídome do faro Cabo Home, igual que me despido de vos, desexando que vos gustara. Ata a próxima. Saúdos da Anduriña e do Errante.